Uno. Ola, somos Elisa Martínez Villaverde e Manuel Reyes García e vamos a presentarvos o noso proxecto sobre a relación que hai entre distintos parámetros corporais da música para galicienses. Este traballo está baseado en coller a persoas dende primeiro a cuarto da ESO e medir distintos parámetros corporais sen música e con distintos tipos de música para saber que actividades do día cotía deberíamos escoitar músicas máis movidas ou músicas menos movidas. O que creemos que vai pasar é que ao escoitar músicas máis movidas como o rock é que Sí, que os corto. parámetros corporais van aumentar a velocidade, mentres que se escoitamos música máis lenta como a música clásica, os parámetros corporais van ir máis lentos ou vanse manter. Ainda estamos na fase de experimentación, polo tanto ainda non temos uns resultados definidos. Grazas.